presenté así e eu decía imos empezar esta asamblea, unha asamblea aberta, onde temos convidado, evidentemente, non só a militancia, sino tamén a compañeros e compañeras que participaron na candidatura e compañeros e compañeras que tamén participaron no proceso de desenvolvemento da campaña, digamos, de carácter legal, neses 15 días, pero xa desde bastante atrás viñan tamén traballando e colaborando coa organización. Entón, imos empezar. Hai un único punto do orden do día que todos e todas coñecedes, que é análise da campaña e tamén dos resultados, e, polo tanto, imos dar comenzo. Se me despejades. Ben, como decía, en primeiro lugar, gracias por vires. Temos unha situación que o que pretendemos, en primeiro lugar, crear un escenario de facilidade de que calqueira de nós que este aquí que se sinta cómodo a hora de debatir. Entendemos que única e exclusivamente o que nos debe delimitar é o respeto hacia os demais e os estatutos e as resolucións consensuais. A partir de aí, tanto a Executiva como o Consello Local entendemos que non nos debemos de poñer límites e, polo tanto, temos en marcha este proceso en donde, en primeiro lugar, como dixen na introducción inicial, é máis que necesario dar cabida a todos aqueles compañeros e compañeras ainda que non son da organización, non teñen o carné, pero son, efectivamente, son do BNG de toda a vida. Ben. Ben, como decía, o que pretendemos é consolidar todo un proceso e para nós o proceso que iniciamos alá por setembro de asambleas abertas para nós é un instrumento adecuado para dar cabida absolutamente a todos os compañeros e compañeras que sinten este país da forma que entendan oportuno, pero que en definitiva compartimos entre todos e todas a necesidade de construir unha alternativa a prol da sociedade e a prol da construcción nacional dun país que se chama Galicia. E para iso o instrumento máis aceitado son as asambleas abertas que iniciamos, como decía antes, alá por o mes de setembro e que deron seu resultado, entre outras cuestións, coa incorporación de homes e mulleres que entendían que tiñen que dar un paso máis alá o seu compromiso que até agora venha mantendo e o verificamos, entre outras cuestións, na composición da propia candidatura. Temos que empezar dicindo, por parte dos organismos de elección, un agradecemento e un recoñecemento ao conxunto da militancia, ao conxunto dos simpatizantes, dos e das simpatizantes, que entenderon que este non era un proceso máis, senón que era un proceso decisivo, e volcáronse en maior ou menor medida, pero en definitiva hasta donde puderon, no desenvolvemento desta campaña, insistimos que non foi só e única exclusivamente de 15 días. Ese recoñecemento expreso porque sin vos, evidentemente, nunha organización de profunda tradición democrática como é o BNG,
e sobre todo en función de contar coas súas bases, evidentemente non chegaríamos a donde chegamos. Tamén un recoñecemento expreso á candidatura e ao candidato, que como ben sabedes, era unha renovación total. Fixeron un esforzo extraordinario, porque ata agora a maior parte deles e delas non tiñan unha experiencia deste tipo e fixeron un esforzo ímprobo para estar á altura das circunstancias. De feito, unha parte moi importante, sobre todo a parte máis pública, porque ademais así lles corresponde, descansou en eles e non regatearon esforzos a hora de desenvolver a campaña. E desde logo, como non, a 7.000 homes e mulleres, viguesas e viguesas, que a pesar de todas as dificultades depositaron a confianza no delegado. Sobre o resultado, o organismo só ten unha valoración que é moi simple: son malos, sen paliativos. O obxectivo fundamental que nos tiñamos marcado, que era seguir mantendo representación na institución local, non o conseguimos. Sabíamos que non tiñamos unha situación nada fácil, sabíamos que posiblemente descenderíamos en votación, entre outras cousas, porque faltaba por visualizarse, que non por mostrarse, pero sí por visualizarse o conflito interno que tivemos e que desde logo ata este momento non houbera unhas eleccións municipais a tema. Por lo tanto, fallamos o organismo de dirección e non fomos capaces de acertar ou, en todo caso, de mellorar ou de mellorar máis aquelas cuestións que eran positivas ou de corregir aquelas cuestións que entendemos nun primeiro momento que tiñamos que corregir. Non fomos capaces de facer o suficiente de implicar o conxunto da organización para entender que este era un reto de carácter colectivo e non individual. E, desde logo, non nos permitiu posicionar nun mellor estadio a organización para enfrentar estas eleccións con un mínimo de garantía que, insistimos, o objetivo principal era seguir mantendo a representación. Hai aspectos externos, evidentemente, que teñen influído, pero niso pouco ou nada vamos perder o tempo, ou non pretendemos perder o tempo, porque pouco ou nada podemos influir nas cuestións de carácter externas, pero sí telas en conta. E o que pretendemos en esta asamblea e nas posteriores que teñamos é analizar cales foron as cuestións de carácter interno donde a inmensa maioría depende prácticamente nun 100% de nós, dos afiliados, dos simpatizantes, da base social, en definitiva, do nacionalismo. Non fomos que, por poñer un caso, de recompoñer a estrutura territorial, unha ferramenta tremendamente poderosa para asegurar a presencia social e estender a organización non só a militancia, sino tamén a aqueles compañeros e compañeras que comparten a necesidade dun proxecto político para defender este país. Non fomos capaces de facer chegar as propostas nosas con nitidez a donde chegaron ou inclusive en donde non chegaron. Esa é outra das cuestións en donde, parte do peche mediático, cuestión externa, pero non fomos capaces de implementar mecanismos, inclusive métodos de traballo, para precisamente chegar a calqueira recuncho desta cidade. Non recuperamos un mínimo de traballo social imprescindible para sentar unha base e a partir de aí potenciar. Non fomos capaces de engarzar o traballo social, o traballo institucional, unha asignatura pendente dende fai tempo, pero que desde logo desta volta tampouco fomos capaces. Por lo tanto, entendemos que o xeto do debate de hoxe debe de ser todas aquelas cuestións que vos besades en donde fallamos, porque entendemos que un análise atinado, un bon diagnóstico, pode nos permitir a posterior implementar as medidas de corrección necesarias para que, en primeiro lugar, para un objetivo fundamental, que é devolver a ilusión
non só a militancia, non só aos simpatizantes, ou sea, simpatizantes, senón tamén aquelas 7.000 persoas que ainda siguen hoxe depositando a confianza no Benegal. Pero tamén con un claro objetivo, que é de aquí en 4 anos recuperar a presencia na institución local. Hoxe non se concibe, hoxe e onte, pero sobre todo tamén mañá, non se concibe unha cidade como Vigo sin a presencia do nacionalismo nas distintas institucións. É certo que nós non temos parado. É certo que dende o día seguinte empezamos tamén a traballar. Pero o que é máis importante é que aquelas cuestións que despois da día nos poñamos en marcha teñamos que lograr o objetivo fundamental que participen todos e todas. Entendemos que aquí non sobra ninguén, sino que é necesario de que hai moitos homes e mulleres nacionalistas fora da organización que con un pequeno esforzo e sobre con un traballo continuado, evidentemente, pódense incorporar como así xa o teñen feito dende o día 24 ata agora, a través de afiliarse á organización e entender que a pesar de que os resultados foron malos, hoxe, máis que nunca, había que dar un paso a maiores para un maior compromiso. Ese, precisamente, é outro dos obxectivos que nos queremos marcar e que non deixamos, insistimos, de traballar boa prova delo e que no Consello Local xa demos varias altas. Temos que recuperar a presencia social. É fundamental. Unha organización como nosa non se mantén da representación institucional. É unha actividade máis da organización, máis, pero moi importante, pero evidentemente, só como unha organización forte, só como unha organización implantada, só como unha organización enraizada no tecido social, aguantaremos non só o que nos voten, sino que seremos capaces de avanzar. Só fixemos. Na primeira corporación democrática tivemos un só representante e votamos 8 anos fora do Concello. Logramos, a través do traballo social, recuperar o protagonismo e chegamos, efectivamente, a donde chegamos, como foi ter a alcaldía, efectivamente, despois ten sido un devalar donde, efectivamente, ese é a donde temos que chegar a conclusión que chegamos ata agora. Ese compromiso que nos exixiron esas 7.000 persoas que depositaron a confianza non o podemos defraudar. E a construcción desta cidade, insisto, non se concibe sin o nacionalismo actuando nas institucións. Hoxe, múltiples cuestións que ninguén discute, pero que no seu momento o nacionalismo, o bloque nacionalista galego, a súa base social, pusemos en marcha, inclusive con enemigos tremendamente poderosos, o se dir que foron eles ou elas quen empezaron con ese proceso. Ben, nos alegramos que xa non só sexa un discurso e unha reivindicación do nacionalismo, hoxe xa é un discurso de cidade. E hoxe o desenvolvemento da cidade, por que pensades que hai quen non presenta proxecto? Porque xa ten o proxecto. E o proxecto foi o que foi implementando o nacionalismo ao longo do tempo na súa actuación na administración local. Pois esa reivindicación da que nos temos que sentir tremendamente orgullosos e orgullosas, eso temos que profundizar en ela. Porque hai múltiples razóns, porque aparte das que expuxen, hai 30.000 persoas que están agardando a ver que fai o nacionalismo para combatir o paro. Hai 55.000 persoas na exclusión social que están agardando tamén que é o que fai o nacionalismo precisamente para corrixir a súa situación. Hai unha maioría social, pode ser que non nos vote, pero quere saber as propostas e as alternativas que ten o nacionalismo para combatir esa situación de precariedade social como estamos a vivir. Non vivimos nunha cidade fermosa. E iso podemos contrastar absolutamente todos os días cando nos atopamos con persoas que teñen serias dificultades para chegar a fin de mes
e, sobre todo, cuestións tan elementaris como é a alimentación, o vestir, o calzado, o mesmo a educación ou a sanidade. Por lo tanto, cúmprelle a esta asamblea, en esta sesión, insistimos, o límite do respeto ás intervencións e aos demais, poñer encima da mesa cales son as cuestións para tomar boa nota e construir entre todos e todas unha alternativa que, desde logo, estamos seguros que máis cedo que tarde o conseguiremos. Aquí, que foro máis adecuado. Empezamos collendo palabras. Perdón, cuestión de orden. Luis. Creo que hoxe o día e a hora para que podamos todos facer a nosa valoración e poder dar o debate, como sempre, ademais, como sempre fixo o BNG. Eu creo que eso, ademais, en esta organización sempre foi algo moi positivo, e eu creo que se ten que seguir mandar cartas, facer chamadas de teléfono, abrir de vez en cando a porta. Estou absolutamente a disposición desta organización para eses traballos que tamén son moi importantes. E a todos e a todas, moitas grazas. E eu tamén quero deixar unha mensaxe para a organización da que eu viña e que eu teño que decir que, bueno, eu despois de facer a reflexión e facer o reconto de votos, teño que agradecer ás compañeiras e compañeiros da central sindical o arroupe e o apoio que deron o BNG. Seguramente, sin ese arroupe, en este momento estaríamos falando de moi pouquiños votos. Co cal, grazas a todos e a todas, e adiante co BNG, non queda outra. Non sei se queredes que abramos un segundo turno. Esperad un momento. Un proceso en donde, en primeiro lugar, quen ten que marcar os tempos políticos non son elementos externos, sino a propia organización. Iso foi a decisión máis contundente que quitamos e que acordamos nos organismos de dirección. Había que escoitar a base social, había que escoitar a militancia para despois tomar decisións. En primeiro lugar, como xa avanzamos na presentación da evaluación dos organismos de dirección, os organismos electos sempre están a disposición da militancia. Xo dixemos e agora volvémoslo a repetir. Pero, desde logo, non queremos apuntarnos a política e espectáculo que moitas veces sirve para sair nunha noticia, pero non resolve o problema de fondo. Tomamos boa nota do que aquí se dixo. Hai aportacións interesantes, pero que se é certo é que necesitan concreción. Porque unha cousa é a detección dos nosos errores, das nosas deficiencias, inclusive das fortalezas, pero despois agora hai que aplicar as receitas que consideremos oportunas. En ese aspecto é responsabilidade de todos e de todas. E a veces, o teño que decir tal e como sinto, e creo que non son o único que sinto, moitas veces os organismos de dirección teñen atopado bastante soedade. E non é porque non brindáramos oportunidades para participar, que creo que o temos feito. Posiblemente, igual non acertamos, non pusemos todas as medidas, pero tamén unha organización non é só a máxima responsabilidade son dos organismos de dirección, pero non é só única e exclusivamente o reflexo dos organismos de dirección. E por que digo isto? Porque se facemos un análise, estuvemos moito por arriba, na análise por arriba dos resultados, eu vos digo que baixedes tamén a realidade desta cidade. Me podedes explicar por que en moitos lugares triplicamos o resultado promedio de Vigo e en outro non chegamos nin ao 0,25%? Aí tamén temos explicacións. Eu vos pediría que fixerades un esforzo e que lle buscarades explicacións. Algúns que pensamos que temos esa explicación.
E iso demostra, efectivamente, que o BNG non temos acertado de forma xenérica, ao mellor nas formas adecuadas, pero tamén acerto que en algúns lugares si é certo que non só aguantamos, sino inclusive superamos a outra opción que se presentaba no mismo campo que nós, ou pretendía presentarse no mismo campo que nós, e en outros lugares, sinceramente, temos un resultado tremendamente escaso. Aí tamén hai respostas, cando empecemos a analizar con detalle nese tema. E nos debe de servir, efectivamente, para buscar as fórmulas máis adecuadas para corregir o que temos que corregir. Os tempos da organización, volvo a repetir, ten que marcalos a organización. Pensamos que non debemos de ter presa, pero tampouco debemos de ter pausa. Creo que dixen ao principio, digo creo porque agora non me lembro, pero que si é certo que nós temos que estar preparados cando chegue setembro en condicións de afrontar o novo reto que temos aí. Un reto moi importante porque efectivamente é un instrumento máis que nós temos para facer política como a representación institucional. Coido, con toda a modestia, que este organismo de dirección efectivamente nunca presentou a dicotomía entre o traballo institucional e o resto dos traballos. Sempre consideramos unha parte do traballo que ten que desenvolver a organización. Moi importante, demasiado importante. Por iso tamén tivemos preocupación. Tamén procuramos integrar ese traballo no desenvolvemento da organización. E é certo que non acertamos por múltiples cuestións, pero a máxima responsabilidade debemos de asumila e, en primeiro lugar, o responsable local. Por lo tanto, agardemos que nesa concreción a colaboración de todos e de todas, porque, en primeiro lugar, temos potencialidade. Sempre defendí e seguirei defendendo que o nacionalismo galego, na súa formulación oso do BNG, antes na que foi e mañá na que sesa, me dá exactamente igual as siglas, pero que si é certo que temos capacidade, temos potencialidade para transformar esta sociedade e tamén para construir este país. E o temos demostrado, inclusive, nas situacións máis adversas. E tamén fai falta que non lo creamos. Que non lo creamos. E moitas cousas que temos feito, moitas veces, pois, non sei, en iso sí que non lle toco explicación, moitas veces non somos capaces de poñelas en valor, e cando fala en valor político, en enorgullecernos nos erros que tamén son nosos e que deben de servir para aprender, pero sobre todo, insisto, nos moitos acertos que temos. Empecéi dicindo na primeira intervención que hoxe hai un discurso na cidade que quen o fomentou, que quen o implementou e que quen o potenciou foi precisamente o BNG. Hoxe se todo o mundo se esquece de que o BNG humanizou, que o BNG deu-lhe un impulso ao transporte urbano, que o BNG fixo un montón de cousas que hoxe, sinceramente, están esquecidas porque a xente non mira hacia o pasado, mira hacia o futuro. E iso, efectivamente, poñendo en valor todo o que temos feito, somos capaces de estar á altura das circunstancias e da demanda que nestes momentos ten a sociedade. Cantas cuestións hoxe, como o plan de emprego, como o plan de emerxencia social, hoxe xa non é do BNG. Hoxe é un tema xa de cidade, pero foi o BNG que mo puxo en marcha, condicionando moi moito, efectivamente, as actuacións do que no seu momento gobernaba e agora tamén sigue gobernando. Falta, efectivamente, adecuarnos ás novas circunstancias sin máis límite que aqueles que nos definen como nacionalistas e como unha acción transformadora da sociedade. Estou convencido de que o conseguiremos, pero insisto, é necesario que todos participemos e non agardar tamén moitas veces a que a situación chegue a un punto onde é bastante insostible. É necesario esa participación e estou convencido que así o faremos. Por lo tanto, o proceso sigue, xuntarase os organismos de dirección, tomaremos as
decisións que consideremos oportunas e volveremos outra vez. Insisto que o instrumento para nós tremendamente válido é venegar as asambleas abertas e hai xente que acredita precisamente en este xeito de facer política, como xa o teñen demostrado as persoas que se afiliaron, como teñen demostrado asistencias aquí de compañeros e compañeras que no seu momento pouco ou nada tiveron que ver co venegar, pero hoxe entenden que esta cidade non se pode seguir construindo e transformando sin a presencia do nacionalismo. Agardamos de todos e de todas vos, en función dos mecanismos que articulemos, para buscar a fórmula máis saqueira e, desde logo, contrastada con todos vos. Non hai nada, e, desde logo, moitas gracias por desenvolver como asamblea